Bueno, María José, tesnos que decir, a ver que sabes ti tamén do Inuit. Pois non te creas, que moito aprendemos, todos aprendemos un montón. Oye, boa experiencia poder traer a Francés aquí, non? A Pois sí, Redondela. foi moi simpático porque saiu deles, presentaron traballos en PowerPoint e exposicións orais, entón un neno puxo un vídeo del e aproveitamos a ocasión para poñernos en contacto, pero a nosa intención era facer unha videoconferencia e tal, e el brindouse la mar de amable a vir, e nada, concretamos o que había que facer e tal, e aquí está. Vamos, como si estivese en Vigo, máis ou menos. Pois sí, prácticamente. Podelo traer. Imagínome que a experiencia así é mellor, poder ter en carne, persoa, poder ter a un dos mellores, non, case o mellor. Si, dos investigadores a nivel mundial e dos máis recoñecidos, porque como ben dicía el onte na charla, non é un pobo dos máis estudados, non? E ademais non hai bibliografía e documentación. Haina estranxeira, pero en España non. Entón é complicado, pero el si é un gran estudioso deste tema. E claro, os nenos contar cunha voz que conte en vivo e en directo, tocar e que conte anécdotas, pois para eles supón algo pois moi valioso, moi interesante. E para vos o centro tamén, imagínome que isto é un prestixio poder traer a un dos mellores investigadores, poderlo traer aquí in situ. Sí, porque ademais xogas con que os nenos, eles parten do interés que eles teñen, buscan ben a maneira de facelo, ben que poden eles facer de alguna maneira que a cultura se mova, que se abra, que saia do cole e que se presente a máis sitios, e ademais aprenden un montón de cousas, dende presentar oralmente, facer exposicións orais, investigar, pois o mellor tamén contrastar información para ver que é verdad, que non é verdad. É un traballo super completo. E todo isto nace dunha iniciativa vosa daqui do centro que, imagínome que cada ano tocades unha materia e este ano tocou esta. Povos indígenas. Povos indígenas. Entón, pois cada curso traballa un pobo e bueno, pois un pouquiño os aspectos culturais, vestimenta, pois ubicación, xeografía e todo isto, costumes diversas. Como responden os rapaces a esta iniciativa? Pois que cho digan eles mesmos, genial, moi ben, gustalles moito o traballo así en proxectos, que se chama, a parte de activa, non? Exixe investigar, exixe misturar pois o que é o traballo de buscar, investigar, escribir, pero tamén de preguntar, de expoñer, de saber como funcionan as cousas, que unha persoa ven, que tes que presentala, que tes que asistir a unha charla, comportamento, como debes manter unha serie de normas, de saber estar, e despois, por exemplo, traballamos a entrevista, traballamos tamén as exposicións orais. É moi completo, traballar así é moi completo. Xa se ve que non é solamente poder traer a este invitado, sino logo todo o traballo que hai detrás. Sí, toda a intendencia. Vemos como está feito este iglú, sobre todo con material de reciclaxe tamén. Si, pensábamos presentalo a Artelixo, daqui de Redondela, porque como está feito con cartóns de leite, o seu traballo e tal, e entón temos que darlle aí unha forma aínda para presentalo. Logo quedan esos matices para poder presentalo. Claro, porque é o interesante dun proxecto, que podes aproveitar unha cousa para moitas outras. Pero hai algo máis, non? Tendes algo aí preparado a maiores. Si, o bo destas cousas é que van saindo outras actividades. Por exemplo, vimos que Francés Bailón se preocupa polo mundo inuit e unha das primeiras preocupacións é que se lles denomine como eles se chaman, que é inuit e non esquimales ou esquimós. Entón surdiu a idea de facer unha petición á Real Academia da Lingua Galega e outra á Real Academia da Lingua Española para que eliminen das súas entradas e acepcións esquimal como nome despectivo e que se pida ou que se propoña a poñer, que vexan, polo menos valoren de poñeres inuit como pobo e inuk como persoa. Como persoa. E cales son, digamos, os pasos que agora Pois agora, en principio, estamos elaborando unha petición argumentada. Estamos sacando os argumentos que el nos dixo, que el propuxo, que nos vemos, que son de razón, e vamos a facer unha petición por escrito. Esperemos que esa petición vaya máis aló e que sí que se pode cambiar ese nome. Pois sí, por respeto. Por respeto.